A Garda Civil e a Policía Local, coa axuda de Protección Civil e numerosos veciños, tratan de localizar a Fernando Otero Mosquera, un veciño da localidade duns 65 anos que reside no núcleo do Barral. Nada se sabe do seu paradoiro dende a tarde do pasado luns. Dende que tivemos conocemento de que faltaba da súa vivenda, pois activamos un dispositivo de búsqueda, fundamentalmente nos primeiros momentos no entorno da súa vivenda e ademais tamén naqueles espacios, naquelas rutas que facía de maneira habitual no seu día a día. O que hasta o que nos permiteu onte a luz do día, incluso un pouco máis alá, hasta a madrugada, mantivos este dispositivo. Hoxe, coas primeiras luces do día, retomamos este traballo, xa tamén con coordinación con Guardia Civil. Está neste momento deseñando como vai ser o traballo nas próximas horas. Esperemos tamén poder contar con outro tipo de medios máis alá das persoas a pé e dos vehículos, tamén contar probablemente con medios aéreos que nos poidan axudar na localización deste noso veciño, e volveremos a revisar estes entornos máis frecuentados con ela, ainda que pode atoparse en calquer outro sitio. Co paso das horas aumenta tamén a preocupación, polo que dende o Concello fan un chamamento á veciñanza para tratar de localizalo, achegando calquera información que puidera axudar a dar co seu paradoiro. Pedimos a calquera persoa que poida ter información sobre o paradeiro de Fernando, que non la faja saber, que toda a información é benvida neste sentido. Non podemos dar moitos detalles sobre a roupa que levaba, porque estamos ainda recabando ou buscando esa información de xente que o poido ver nesas horas nas que sabemos que andaba no entorno da vivenda. Probablemente vestía roupa oscura, soía levar algún tipo de elemento tapando a cabeza, e temos ademais nas redes sociais unha imaxe del que pode axudar a identificalo. Entón, calquera persoa que poida ter algunha información que non la faja chegar. No caso de dispoñer de datos relevantes, solicítase contactar a través dos teléfonos da propia Policía Local, o 981 86 06 25, ou ben no 062 ou no 112.